mañá. Hola. Hola, boa mañá, moi bons días. Efectivamente, estamos aquí na Escola de Verán de Vilaboa, rodeados de un montón de cativos, nunha escola de verán moi especial. Está aberta nos meses de xullo e agosto e ven a continuar unha laboura que levan a cabo organizada dende a APA durante todo o ano. E é que nesta escola de verán, os cativos, ademais de bailar, de pintar, de relacionarse con outros mozos, de aprender a pintar en diferentes técnicas, teñen unha tarefa moi especial, poderíamos dicir casi máxica, que logo vos conto máis cousas. Raquel Rosa, esa nosa compañera que fixen unha mestura de nomes entre Patricia e Raquel. Logo, boas, en Vilaverán hai para todos os gustos, eso sí, hai que ter unha única condición, ser pequeniño. Sí, en Vilaverán hai cousas de todos os gustos. Agora imos vos contar do que vos falábamos antes, desta historia máxica. É que nesta escola de verán teñen un personaxe moi importante. Este trasno que temos aquí é un trasno máxico que fai moitísimas trasnadas. Unha das súas últimas aventuras foi o verán pasado, cando atopou no medio do lume dos incendios 2 ovos de dragón, que é unha das tarefas que están a facer este verán estes cativos, cuidar eses 2 ovos de dragón, esperando a que naza ese novo dragón. E mentres o trasno vai dunha casa a outra. Que facedes vos co trasno? Ti sabes se fai trasnadas ou non fai moitas trasnadas? Eu creo que fai moitas trasnadas. Por exemplo, que trasnada crees ti que fixo o trasno cando estaba contigo ou cando estaba con Tamara? Escapou da súa casa. Da casa de Tamara. E onde foi? A miña. E que fixo na túa casa? Pois foi para o cuarto de baño. E que fixo no cuarto de baño? Tirou un jarón da miña nai. O sea, que fixo unha boa trasnada este trasno. E é que os rapaces contan un montón de historias sobre este trasno que están a coidar con moita garimo durante todo o verán, verdad, Tamara? Sí, a verdade é que, bueno, temos moito que agradecer a este trasno porque o ano pasado nos incendios nos axudou moito. E ademais de todo eso aquí tamén facemos outras cousas, como por exemplo bailar. Se queredes, pues, podemos enseñar un baile que temos preparado. Esta é Tamara, a monitora coordinadora de toda esta escola de verán. E agora imos ver unha das actividades que realizan estes rapaces aquí. Imos ver como bailan e como nos cantan unha canción. Moi ben, vamos! Outra vez. E así, con esta preciosa canción e cos cativos de Vilaboa, na provincia de Pontevedra, mandamos vos un saludo a todos e despedímonos ata mañá. Bos días. Ata loguiño. Que falamos de outro tipo de actividades, tamén que teñen que ver moito coa cultura, en Vilaboa ou Vilaverán, que se estende durante todo o mes de xullo e agosto, ten moitas sorpresas pros nenos. Estános comentando esas actividades que fan a nosa compañeira Raquel Rosa. E seguimos na Escola de Verán de Vilaboa. Agora estamos co grupo dos máis trastes na aula de manualidades. Se acompáñanos de novo a súa monitora coordinadora Tamara. Boas días de novo, contanos que se fai nesta aula. Bueno, aquí os trasnos están hoxe pintando unha árbore, porque a semana pasada estivemos plantando unhas árbores máxicas aquí ao lado. Entón hoxe están pintando esas árbores para poder adornar a clase. Están pintando as coas más e tamén están pintando as árbores máis pequeniñas. Temos ali unha grande que estamos pintando entre todos, como podemos, e tamén temos aquí polas mesas cada unha a súa máis pequena que a pintan cos dedos. Como vedes, xa están rematando, xa lle falta pouco traballo e a verdade é que eu penso que está quedando preciosísima. E que farán despois con esta árbore tan grande? Que ides facer con ela? Pois con esta árbore vamos a montar un bosque na parte de arriba porque temos outra aula máis que a aula de deportes e en esa aula pois aínda non a temos decorada porque podedes ver que por aquí por detrás aí están as siluetas dos nenos que as pintaron eles e na outra aula tamén están as súas mans, pero arriba aínda non tivemos tempo de decorar, entón vamos a usar esta árbore tan grande para decorar a parte de arriba, onde eles xogan. Xa vos dades conta de que estes son os máis revoltosos de todos que están a berrar entusiasmados. Tamara, contame, sabemos que un dos valores desta escola de verán é que os rapaces aprendan a respetar o entorno e sobre todo as árbores, verdade? Sí, porque isto empezou xa o ano pasado e o ano pasado fixemos traballos sobre os incendios e este ano que queremos pois é plantar novas árbores e que os nenos se dean conta que entre todos podemos volver a repoboar os montes que arderon aquí en Galicia.
Imos vernos que están a facer os nosos cativos, os nosos trasnos. Bos días, nenas. Bos días. Contádeme, que estades facendo? Estamos facendo unha árbore. Cas vosas maus. Sí. E que preferides vos, pintar cas maus ou cun pincel? Pintar coas mans porque é máis divertido. Que árbore estades pintando? Non sabemos. Son árbores galegas, penso eu. Poderá ser un carballo, mellor? Creo eu. Que máis cousas facedes neste aula de manualidade? Pois facemos figuras, escribimos, facemos dibuxos, como estamos facendo agora, e tamén pintamos con témperas con ceras. Xa vemos que nesta aula de manualidades non paran de facer actividades e que sobre todo estes rapaces aprenden a respectar o seu entorno. E todo dende aquí, desde a Escola de Verán de Vilaboa, na provincia de Pontevedra. Pasaron moi ben os cativos, desde logo. Grazas. Aquí os deixamos gocendo que queda o día e de camaña.